Dice, niños a la cama. E pois xa baixen. Por favor, rapazada, chavalada, metedevos na cama e agora vamos a dar paso. Dale tú, ¿no? Veña, agora que está na cama, ahora sí. Veña, ahora na cama. Están preparadas? Sí. Veña, as presentadoras de Malas Pécoras. Estreo esta noite despois de Land Rover. Hoxe veñen a pintar a mona Land Rover. Eva Iglesias e María Mera. Ay, Dios mío, Bueno, é bonita, é chulo o vestuario. Sí, sí. É bonito. Temos que ir apropiadas para falar do que imos falar. É moi de noite. Porque é moi de antes Claro, e de despois. e despois. Cando vas pola mañá nas películas, non sabes? ¿Qué? Exacto. Esa con la Xo colleo, camisilla. Eu na vida real eso non o vi nunca. No. Pero nas películas, non vedes nas películas americanas, Claro. que Sí. ela levántase e pon a camisa del, que tes Que é a como túa aí. esta. Sí, sí, sí. Pero por que pos? Porque se cubre máis. Claro, Ou cubre máis. enrollanse cubre na máis. sábana. Sí. Que eso é precioso. Sí, é verdade. Que van así ca sábana. Moi Bueno, que tal? ben, Eu creo que nunca contentas. estuve de invitada neste programa. Non sei, É raro isto, non, Eva? Pero Está tampouco nunca rarísimo. presentaxe un programa así como este, non? No, porque... No, estábamos No. comentando que é o meu primer programa fora desto. A ver, tamén tú eches no quen anda aí, Sí, no? pero de prime time. Así de prime time, sí. De Eu prime teño, time. non vi moito, non quixen ver moito o programa, pero teño moita ganas, sobre todo, de vervos xuntas. Non É interesante. Sí, de verdad, digo en serio. De verdad, non? Sí, que me apetece ver a ver que Porque a pasa. xente a veces conoce a Eva, conoce Claro. a min, e en principio somos dúas persoas bastante diferentes, pero eu creo que iso é o que lle dá o tesouro e a riqueza ao programa, Pero ten boa pinta. Tomamos un café Sí, na mesa. por favor, Veña. claro. Aplauso para María Mera Onde e me Eva. sento? Onde me sento, Eva? Aquí? O ali? Onde ti queiras. Aquí. Café non podo tomar, me foi moi nerviosa Tomo ahora. café. Sabes que eu non tomo café. Madre mía. Non vos vou preguntar de que vai o programa, porque sempre se pregunta eso e eso non leva a ningún Nah, sitio. eso non é as unha preguntas tontería. típicas non, Eu eh? sei que é un programa que vai de relación. De relación. Exactamente. Sí ou non? Sí, de Vale. relacións en todas as súas formas e cores. Educación e cultura. Exactamente. Eva, tía, non, tranquila. Dios. A ver, o que podemos dicir é que é un programa que é unha novidade na televisión de Galicia, Sí, porque estamos eu creo falando que sí. dun tema Do que... sexo así, non, Sí. eu non recordo, non? Eu tampouco. Non, non. No. Eu creo que é o primeiro programa da televisión de Galicia. Pero ademais, por iso teño ganas de presentado vervos por para ver mulleres. como falades, como afrontades o tema, porque sabedes que este tema aínda hai xente que lle molesta máis que outro, outra que a leva millor. Todo o mundo leva millor do que parece realmente. Sí. ¿no? A Pero ver, de portas para dentro todo o mundo fala Pero do si o sexo é ¿no? maravilloso, Dios mío. A ver, a cousa máis bonita neste mundo co sexo. A ver, sin sexo non estaríamos aquí, Roberto. É dicir, a todo o mundo lle gusta o sexo, digan o que digan. Isto é real, non? Uns máis, outros menos. Uns máis eso... gustar, sí. Sí, sí. Que se practica unha outra cousa, Vale. ahora gustar, non, Eva. Vale. Sexo. Sí. Parellas. Sí. Porque quen é o primeiro invitado, pode se dicir ou non? Boris Sí. Izaguirre. Ostras, Boris xa, Izaguirre. mi madre. Boris Izaguirre. Que sabes como fala Boris. Sí, sí. Pero creo que o bonito deste programa é que chega un punto que nós mismas nos olvidamos que están as cámaras. Totalmente. Uy, Eso é non sei se me peligroso. gusta eso, De que é peligroso. Eso é peligrosísimo. Pero o invitado tamén se olvida que hai cámaras. Entonces, eso parece unha charla entre amigos, aí falando, jiji, jojo, e botando unhas risas, e a verdade é que o pasamos... A ver, hai parte de cachondeo porque é un tema que dá para divertirse, Home, claro. para falar abertamente, pero tamén hai parte onde en todos os programas temos invitados especiais como sexólogos, matronas, é dicir, falamos de temas interesantes que o que pretendemos é que a xente tamén acabe o programa e aprenda algo, O sea, que se vai Pero Que aprender. ti sabías que a partir dos 60 anos, mira que ti estás A cerca, mí non me preguntes nada. No, ti Porque estás xa me cerca. dixeron, espera un pouco, que tedes aí un rollo que un test, ou non sei que. Test bueno, das pécoras. sí. A mí non, porque eu non falo da miña vida privada. Pero me dixeronme que Lo tiñamos que siento, facer a ti o test. No, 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 Pero que no. non, non vou falar da tua vida. No. No, no, no. Eh, No. Sí, sí, sí. No. Xa se verá. Xa se verá. Vamos, sexo é privado, non é privado.
Depende pa quen lle preguntes. Pa A ver, Boris non é Eu iba a privado. dicir que a xente que está a partir dos 60 anos, que ti pouco che queda, Bueno, ahora bueno. mismo... Veña, vamos. Está... Collemos, veña, vamos. Ahora mismo que se está disparando as enfermidades de transmisión sexual. A partir dos 60, despois de Pero por qué? xóvenes. Porque hai máis Porque xente se vai relajan, porque din, bueno, eu agora preñada non quedo, venga, a darle. No, Valle, ¿no? hai enfermedades, hai que poñer protección No, pero igualmente. Iso é verdade, disparando. eso sí que é verdade. Eso Claro. escoitei que cada vez hai máis. Máis, ¿no? moitas máis. A partir dos de 60, eso, vamos, dispárase. Pero dispárase. pareceme curioso o dato que seña a partir. É moi a partir dos curioso, 60, porque ¿no? pensas ti, a partir dos 60, a xente xa non ten relacións sexuais, jaja. Sí que ten, non? Eu pensaba que non, Non, pois si, Eva, xa dixeron que sí. Pero hasta outro día que veo aquí Celsa, que me dixo que tuvera. Oh, Celsa. Celsa, é verdad que a vin eu. Celsa, ollo Que con pena Celsa. que non esteña aquí Celsa. É que sería fantasía. Oh, pura. que lástima. Sería madre. fantasía. Esas pura. saben de todo, Que pena. saben de todo. A mí me gusta moito escoitar a xente que xa ten unha idade falando de sexo, porque realmente saben máis que a nós, viron Claro, máis cousas, claro. teñen máis experiencia. Efectivamente. Ai, que pena de Celsa, que estuvera aquí. Sí. Pero Pois está, viñera seguro. cunha amiga, Verdad? Sí, porque o home xa non Bueno, se fala, nós tamén temos algunhas... Sabes, Separaros. O marido de Celsa, Manolo, que é un Sí. matrimonio de xente que ten unha edad xa, o home non se sabe, hai unha semana que non se sabe dele. Pobriño. Non me digas. Desde de Torito. Bueno, metos ou que? Sí. Mía, pois estaría ben, porque tamén falamos da menopausa, por exemplo, Falamos tamén. da menopausa tamén. Que é curioso, porque moitas veces os médicos están diagnosticando a moitas mulleres de depresión e ansiedade cando realmente están pasando un proceso de perimenopausa ou entrando na menopausa. E iso é moi interesante, Pois eso sí Moi que está ben, que se interesante. fala na televisión, Sí. así nun horario máis ou menos caixa, Claro. con caixa xente vendo, Sí, caixa que non xente. seña as 3 da mañá, porque aí tampouco vale de nada, que se fale da menopausia, sí, claro así que sí. abertamente. Moi interesante. Vamos voulle dar entrada, non? A quen? A É quen? que está Celsa cunha amiga. Celsa, por favor! E isto vai veñen ser con tremendo. Ana depois, Celsa e María Jesús. Hombre, que tal? Celsa, Dios mío. María Jesús, que tal? Que tal, Ana? Encantada. Pero Isto parece Telecinco, eso. Isto é tele... Que é isto? Pero María Jesús. imos falar con estas mulleres. María Jesús, vaya camisa, sí señora. Chula, chula, eh? Apropiada. A mí Que tal, se me Celsa, como arrugou estás? toda. Bueno, nos cando vimos que ibades vir promocionar o programa Sí. que ven a continuación, que vai de sexo, pois o primeiro que se nos veu á cabeza foi Celsa. Que listos sodes. Por que foi Celsa? Porque que tal, Ana? Porque Celsa veu a primeira vez aquí, co seu Manolo en paz estea. Pero morreu non? Está aí Manolo? Está aí, No. Dixo que morrera. No pinchedes, no, deixade en paz, deixade en paz. Pobre Manolo. Despois vamos a saludar. Torito. E Celsa, entre outras moitas cousas, queixouse un pouco, e que este, cando queira el... Ah. Sí, queixouse un pouco. É verdade ou non, Celsa? Sí, é Dixo verdade. verdades como Porque ele era fontanero, estaba acostumbrado a desatascar Sí, tuberías. tuberías. Pero tú varías as da casa ou as da fora da casa? Moi bien. Ese é o tema. se sabe. Ah, aí é a pregunta. Porque se desatascas as tuberías da casa, vai ben. Mira, Pero... cando iba fora desatascar as Sí, tuberías. sí, volvía máis tarde. Eu teño unhas murallas tan grandes, cunha porta. Sí. Entonces non deixaba desatascar tubería cando viña. Ah. Pero vamos a falar mal de Manolo outra vez, deixa a Manolo en paz, ó pobre. Celsa, pois Ese home- imagínate eu que o meu home é butanero. Hola. Pois anda que... É que claro, a ver, Un pouco Celsa. máis aquí. Vete pa aquí. Igual é que se veñen desatascaos. Esperad un pouco, esperad un pouco. Claro, e non sabes o que Esperad un fai. pouco. ¿no? Celsa, preséntanos a María Jesús. María Jesús, Que tal, María unha amiga Jesús? miña. Que lle das a man, tú xa conoces. Pero preséntanos a nós. Preséntalle. Preséntanos a María Jesús. A ver. Te das llamado. Que a tua amiga? Sí, Sí. é miña amiga. Sí. Está casada, solteira. Casada. Está moi feliz, verdad? Cantos anos? 45. Como a ela, máis ou menos. E o teu Manolo, que tal? Moi ben. Sí. Non é Manolo, é Benito. Bueno, Ai, Manolo e Benito. Manolo e Benito. E está aí tamén. Isto é un popaco de Manolo e Benito, arreglando aí as tuberías. Benito non era desatascador. Que era?
facía Freud, fai cousas... Ahora xa está jubilado, pero claro, pero andaba sempre por fora. tú eres moito máis nova que a Celsa, claro. Ui, o de andar por fora a mí non che me está gustando nada isto. Non é moito, Como non é moito? No. Bueno, No, 4 anos por aí. Sí, 4 anos son 4 anos, Celso. bueno, levou mellor vida, Quizá. Ese máis robusta. levou mellor vida. Bueno, pero claro, efectivamente, eu dicía o de nova, porque, bueno, tú aínda, o teu Benito, aínda e tú... Pero si eu Manolo adoro. tamén aínda... No, Manolo xa parou. Manolo xa... Manolo xa lle cae o pelo, De donde? O Si digo, dixestes Eu creo que cando veu... Diz onde lle va a cair. Ai, non sei, de tanta frota, o mellor, non sei, eu que sei. Eu estou malas pécoras, estou malas pécoras. Cando veu Celsa, non sei, creo que falamos un pouco desto, non sei se falades vos no programa, nalgún dos programas, que é, cando un da parella apetece outro, no, que eso pasa a veces. sí, claro. Quer dizer, como se gestiona eso, Claro, como se claro. soluciona? A iso están as expertas aí para resolver, pero ao final... Falamos algo deso? Claro que sí, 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 sí. falaron. Pasamos a verdade que eu creo que... Eu eso non atendín cando nos falaron. Por favor. Que sí, dixeron? Sí, pois que hai que... O problema de sempre, a comunicación. A comunicación e logo que as mulleres temos un ritmo diferente aos homes. Ai, verdad. Que decir, os homes Bueno, están cada sempre... persona ten un ritmo distinto. No. Por ser muller ten un ritmo Sí, distinto. sí, Sí. as mulleres temos un ritmo diferente aos homes. Os homes xa, en calquer momento están Os dispostos. homes son como a conexos. É a testosterona. Claro, non estou de acordo, habrá de todo. No, Igual que as no. mulleres habrá de todo. No, norma xeral, Con todo jalo. Igual. como eu con todo jalo? Queres que cho diga? Sí, por favor. Podes seguilo? Sí, sí, sí. Bueno, eu teña ali un veciño. Estes días que choveu moito andaba cunha sacha a facer os regiños, pero ela e a muller desde que confinaron as galiñas, levanse mal. A ver, sempre tiñan as galiñas soltas, entonces vai, e agora cerranllas, pero no momento que tiñan as galiñas soltas, o jalo, sabes que ao andar as galiñas soltas anda a rabiar, a montar as galiñas. Conozco. Empeza a chear. Jala na galiña. E ela picouse. A muller picouse. E dille ela, Lambo. Jala na galiña, eres negro. Debía ter aquelas partes moi negras. Eres negro. E dille el, e con que che fixen os fillos? Cucupe, lambón. Fixo os fillos cucus. A ela. Carai, Celsa, más fuerte, ¿eh? ¡Más fuerte! Oye, Roberto, escoita. Foi fuerte, Celsa, ¿eh? Pero témolo que levar para malas pécoras. Témolo que levar para malas pécoras. Dios mío, non sabíamos de ti, Celso. Podemos... É que eu fui un descubrimiento, Totalmente. Eva. A ver, o caso é que non tedo o mismo ritmo os homes que as mulleres, Isto é así. Isto está comprobado, dito por sexólogas, Ana. E as solteiras que Ana, facemos? ahí está. Porque eu son a amiga soltera daqui, porque... Totalmente. Oh, esperaste que frejara algo. Pero tú estás de acuerdo do ritmo distinto? Sí, estou totalmente de Nós só acordo. facemos o amor desde que nos levantamos pola mañan, é dicir, según nos trates durante o día, verá tema a noite ou non. E se non, é así. Pero iso é unha Iso competición, o que? Non No, é de feito, competición. houve unha experta que nos dixo que había que ter unha comunicación e pactar un día a semana para ter relacións. Exacto. Como? Pactar un día. Hai que pactar Agendar. un día a semana para ter Pero relacións. perda gracia eso, non? A mí non me Poñer gusta. un día. Iso era Facíades eso, de poñer un Roberto, día. para Bueno, recuperar. antes facías, eh? No, No, Roberto. antes Sí. no. Bueno, tiño escoitado a xente máis Lo maior. sabes. A mí no, sabes o que Dicir, poñían un día, o sábado, bom. E a Sabes veces o que pa me un dicía que non chego sábado, que non chego Sabes o sábado. que me funcionaba a min? A ver. Cando me puñía a man a coca do cu aquí atrás. Puñía a mamá así aquí atrás. Claro, xa está. Atrás. Pero non me entendín eso. Que te poñía a man aquí na espalda e bomba. Esa está, pero que No na espalda, aquí, por aquí. Aquí. Polos cadrís. Sí, nos cadrís. Pero eso que significa que che gustaba a ti eso, por eso que te Ai, encendía Sí, eso. hombre, eso da calorcillo. Eu teño entendido que eu Eva. viví Nunca vos pasou eso? que a xente antes, Dicillo ao a xente marido de antes que poñía un día que non Na andaba. espalda, Eva, unha espalda. Nome de antes que? Que va. Teño entendido que antes poñías un día, tal día era como máis No, No, rutinario. eso Pero a vos se vos dixeron que era bon iso eso. faise ahora cando as parellas están perdendo a conexión Claro, e non aí teñen está. relacións. Ponse un día. Pois antes de romper, pois hai que intentalo todo, pois pos un día, veña, marcamos un día Non para me ter metes presión. para ter ese tempo para nós, sabes, para comunicar, cenar, o que sea. Pero No, dijo que si me marcan un día, xa me meten presión, xa dijo, pues ahora non me apetece. Ai, Pero que se non che marca, xa non fas.
dando chapela. Pero se tú tes gana e Manolo non ten... Ai, pois hai que facer, hai que traballar o tema. Hai que traballar o tema, esa está moi ben, Celsa. Hai que traballar o tema. Vale, para eso vale para todo. A todos. Non? A ver, É que hai que facer así. E vos, por exemplo, e vos que opinades, porque este é outro tema que se fala moito do programa, das relacións abertas. Ai, temazo. Que é eso? É O que é eso? Porque, a ver, é a que é novidade esa? agora. Exactamente. é a novedade Pero agora. que é? sí. Pero Explica que yo é? ti, Celsa, explica yo Que ti. é? Relación aberta, ir el con quen queira, el Ela con quen con outra. queira. Eso houve toda a vida. Toda a vida. Pasa que non se lle chamaba así. Pero non se lle chamaba relación aberta. Claro. Chamábase, sabes o que se lle chamaba? Ir clavar afora. Ir clavar afora. Coser para fora. Oxe, Celsa está brillante, brillante. Vale, pero vos que opinades das relacións Abertas. abertas? Que respetan que cada un poda... Mira, nesta vida débese de respetar un ao outro. Eu estou... Pero se os dous queren, eso tamén é respeto, Estánse respetando. Claro. Se os dous están de acordo. Celsa, pero logo non será mellor se coses pa fora que o sepas e que sea tal, porque ao final Ah, coses eu igual prefiero pa non fora. sabelo, Se o fai igual, se o teu home vai desatascar, tú verías mañán ou todos os María, días. mellor que non sabelo. non Ojos sabelo. que no ven, Corazón corazón que no Espera, siente. espera. Despois aparecen as enfermedades de transmisión sexual, porque está cosendo pa fora, logo chega a ti Pero que vos enfermedade. falaste no programa con xente que tiña relación aberta e que vos contaba por que, o sea, que vos dicía. Ao final non funciona. No, Cando pasa o tempo, non funcionan. como non funciona? Non funcionan, porque ao final sabes o que pasa cando Porque abres a hai relación? celos. Que, sí, e porque normalmente cando se abre a relación é porque un quere, pero outro non quere tanto. En plan que un quere máis, os Claro. dous queren, pero un quere máis que outro. Claro, e despois, unha vez que ti abre a veda, pois claro, tendes, o perigo é enamorarte da persoa ca que vas, non? No, pero Entón- eso non é o trato. Ti non te podes Pero enamorar. ti non pero iso, como vas a tratar eso, Eva? Non podes mandarnos Pois no hai que sentir. ir vacunado, hai que ir en plan, no, No, vin aquí no. pa que vin e pista. Eso é imposible, verdad? Non hai vacuna para o amor. Se te Vamos enamoras, te pedir enamoras. a opinión dunha persoa máis nova que nós, relación aberta. Tú estás de acordo que están de acordo? Sí. Pois se están de acordo, sí, porque depende da persona, hai maneiras Sí. de facer dunha doutra, e ao mellor esa pareja é sota caballo rei, pero o outro maravillas del señor é porque non se pode Pois con quen compartir, acabas? Con compartir maravillas é Oh, pero vivir. niña, xa o sei. Quero dicir, eu claro que se vou con outra persona que non é o meu home, farame mil maravillas. Porque o meu home xa o teño moi visto. E que me dis con eso? Que teño que falar con o meu home e dicirle, abrimos a relación. Dillo. Oxe. Eso, Oxe, ahora despois do mismo. programa. Colle Despois o do teléfono, programa. Voy a colle dicir o ahora. teléfono. Despois do programa, Roberto, a partir deste momento, abrimos a relación. inaugurado. Bueno, Cuidado co móvil, ao chegar a casa. temos que seguir. Teño que facer un anuncio, non? Teño que facer un anuncio na máis, un Vale. anuncio, e seguimos, un anuncio.